Ola. Que tal? Moi bons días a todos e a todas. Este ano tocoume a min por designio ou por culpa, xa veremos, da Secretaria Xeral, da vosa Secretaria Xeral de Ameria Pérez, de darvos a benvida e presentarvos esta edición dos premios desde marzo, 35 edición. E para min realmente unha honra no profesional e tamén no persoal estar aquí por moitas circunstancias, tamén polas persoas que foron merecedoras desta distinción no pasado. Quería lembrarme dos estranados Xan María Castro, Xesús Alonso Montero, que votaremos moito de menos seguro, as bravísimas mulleres do 72, Suso Díaz, Palmires Ros, Dolores Fernández Galiño, Baldino Valera ou Xan López Facal. Nuns minutos vou a contarvos unha idea que tiven, pero antes vamos a ver un pequeno vídeo da Fundación desde marzo. A Fundación de Marzo foi creada no ano 1992 e o seu obxectivo era recuperar a memoria histórica, a memoria democrática sobre toda unha serie de feitos. O que foi o período franquista, as resistencias, en primeiro lugar desde o campo sindical, no terreo político e no terreo asociativo, e contrarrestar o que a propaganda oficial foi tapando ou foi relegando. Temos máis de 100 títulos de libros publicados por nós. Temos un contido de máis dunha dúcia de exposicións, documentos, fotografías, un compendio de prensa clandestina con máis de 500 cabeceiras que teñen suma relevancia, unha colección interesante de pegatinas do último franquismo. Unha das coleccións máis importantes que ten o noso arquivo, a parte das citadas, é a de cartéis. Tamén levamos a cabo un labor de digitalización en colaboración ca Xunta de Galicia. É un activo importante do Sindicato Comisións Obreiras esta fundación e que teña este papel relevante de explicar en que tipo de sociedade nos estamos movendo e que pasa ao redor noso. Sabemos que a historia non se repite nunca exactamente, pero hai moitos acontecementos que poden parecerse a outros que sucederon e que é bon coñecelos precisamente para procurar non repetir os mesmos erros e saber que non se regala nada. É importante explicar aos traballadores que os dereitos non se ganan de unha vez para sempre, senón que primeiro hai que loitar para conseguilos e despois para mantelos e ampliálos. Pandemias, as crisis económicas e tal están afectando e eu creo que máis que nunca se necesita, a xente necesita sindicalizarse e unha sociedade avanzada é unha sociedade organizada e unha sociedade organizada pasa porque a xente se sindicalice. Como nos intentan vender a moto de que hoxe os sindicatos non son necesarios. Son máis necesarios precisamente que nunca. É imposible o sindicalismo sin memoria de onde somos, quenes somos e que queremos. A Fundación de Marzo chámase polos desgraciados accidentes que ocurriron en Ferrol no ano 72, un ano moi importante porque ese ano hubo moitos episodios importantes, hubo o episodio de Vigo e hubo primeiro de Ferrol e despois o de Vigo nese mesmo ano. E neste sentido conmemoramos a morte de Amador e Daniel naquelas movilizacións importantes tamén e relevantes nun Ferrol industrializado no que se demandaban
xustiza á clase traballadora, sin máis. Era o dereito a poder ter un convenio de empresa na empresa nacional Bazán en aquel momento. Moito antes pois houbera reivindicacións, loitas, folgas, un momento en que era moi difícil realizar as folgas porque había unha represión tremenda, pero no ano 72 a loita por poder ter un convenio que era negado pola empresa e polos xerarcas do sindicato vertical levou a unhas loitas que gradualmente foron subindo de envergadura e que chocaron coa represión. Xa na época de República e anteriores pois había xa un movimento obreiro importante, pero en aqueles momentos pois eran os sindicatos, era o UGT e a CNT. A partir da época da ditadura, fundamentalmente hubo un protagonismo moi importante das comisións obreiras. Entendemos que se ten que poñer en valor e de alguna maneira ver como a metodoloxía sindical foi a máis acaída en momentos cruciais da nosa historia recente. Na época da ditadura e da loita difícil, pois casi en exclusiva estaba Comisións Obreiras. Vos contar un secreto, non sei se o sabedes, ou se o contei xa. Eu nacín no día de folga xeral, o 20 de junio de 1985, nacín do revés. Miña nai pensaba que iba a ser unha persoa pouco traballadora porque nacera día de folga e de Q. Espero que non. Espero que a solución, bueno, como se veu a miña vida desde aquela que non fora tan desastrosa como a miña nai temía de broma, claro que sí. O de que nacín de Q é de verdade. En día de folga xeral tamén. Antes de continuar coa entrega de premios, sí que vou a pedir que me acompañen unhas persoas para que nos saúden, vos saúden a todas e todos vos. Primeiro, por favor, Joaquín García, secretario xeral da Unión Intercomarcal Santiago Brabanza. Eso primeiro. Bueno, bos días a todas e a todos, compañeiros, amigos, familia. Bos días, Samuel, Paz, Xosé. Hoxe reunímonos aquí en Santiago de Compostela como cada ano desde, como decían no vídeo, desde 1992, para render unha sentida homenaxe a tres persoas que, desde distintas frontes, dedicaron a súa vida a facer unha sociedade máis xusta, mellor, e entendo que tamén máis humana. Son tres historias que, a mi modo de ver, conflúen nun obxectivo común, que é o seu compromiso inquebrantable cas comisións obreiras e cos valores que este sindicato representa. Samuel, dende a coraxe e a túa valentía persoal, na testimuña do naufragio Vila de Pitanxo, porque, como sabes ben, ou como sabemos ben os que estamos aquí, a valentía e a coraxe non é só a ausencia de medo, senón a capacidade, como a túa capacidade, de seguir adiante a pesares do medo e a pesares de todos os incumprimentos. Paz. Qué bonita palabra.
nestos tempos máis. Dende a súa labor xudicial, foi, e isto quero dicirlo ben alto, a voz de que moitas veces non pode ter voz. Gracias, Paz, por lembrarnos coas túas verbas e cos teus actos que a xusticia, a igualdade e a dignidade se gana tamén nos tribunais. Xosé, a quen tive o gusto de coñecer agora mesmo. Lamela, porque dende que estive no sindicato oí falar tanto de ti e nunca sabía que te chamabas Xosé, sino Lamela, ¿no? Como secretario xeral desta Unión Intercomarcal Santiago Barbanza, que ti coñeces tamén, quero darte especialmente as gracias porque falar de ti é falar de kilómetros en Santiago e Ribeira facendo o que tiveras que facer, como decíamos agora mesmo, fai un rato charlando entre nós. Como ti entendías o sindicato, o compromiso cos demás, coa xente, coa clase traballadora, e se había que facer de fontanero, se facía de fontanero, e se había que pegar cartéis, se pegaba cartéis. Kilómetros e kilómetros entre Santiago e Barbanza. Construindo esa rede invisible fortísima que sostén o sindicato dende a súa orixe. Esa rede que tanto ti, como Samuel, como Paz, contribuístedes tanto. Por iso, gracias de corazón aos tres. Benvidas, benvidos e que vivan as comisións obreiras. Bueno, ahora preciso que me acompañe José González, que é conselleiro da Xunta de Galicia de Emprego. Por favor, José. Moi bo día a todos e a todas, as autoridades presentes, os representantes institucionais, sindicais e sociais, e a todos vos por estar hoxe aquí, non? Bueno, hoxe estamos nun acto que xa se ten convertido nun referente do calendario sociolaboral galego precisamente por esta defensa da memoria e dos dereitos dos traballadores. Un acto, e eu quero resaltalo así, no que os protagonistas son, por suposto, os agasallados, os premiados, non? Quero tamén facer unha lembranza a un agasallado, creo que foi no ano 2004, a Jesús Alonso Montero, recentemente falecido, creo que era unha figura do intelectualismo galego moi importante e, polo tanto, dentro dese recoñecemento tamén xa se acaba de falar das tres traxectorias que hoxe premiamos. Eu quería tamén trasladarlle ese apoio da Consellería que eu represento, non? Samuel, teño que dicir que Cofi, non Cuesi, acabámoslo de falar, é unha anécdota, non? Porque o Cuesi, no seu país de orixe, acredita que naceu en domingo, non? Eu estaba lle preguntando precisamente esta cuestión. Cofi é, por suposto, o apelido do seu pai, non? Creo que se recoñece aquí a súa traxectoria vital ligada a un sector tan importante en Galicia como é o sector do mar, pero tamén a súa valente testemunha no naufraxio que puxo de relieve a importancia da seguridade marítima e das condicións laborais deste colectivo. Tamén saudar a todos os familiares do naufraxio que están hoxe aquí acompañándolo, non? A magistrada Paz Filgueira xa tamén se trasladou polo seu compromiso coa igualdade, tamén por unha xusticia máis cercana, máis rigurosa e, por suposto, tamén próxima ás vítimas, especialmente no ámbito da violencia de xénero. Pois nunha semana como a que estamos celebrando, mañán é 8 de marzo, creo que tamén é importante ese recoñecemento. Por último, tamén a Xosé Lamela Cacheiro, que é un sindicalista, como sabedes todos, se acaba de trasladar con moitas décadas de traballo na defensa dos dereitos dos traballadores. Eu creo que hoxe é o día de recoñecer esas traxectorias, non me vou estender moito máis,
Simplemente trasladarvos que como conselleiro, neste caso de emprego, teño outras competencias, pero aquí hoxe estou como de emprego, me sinto especialmente cómodo en actos nos que se me convidan por sindicatos como este, como Comisións Obreiras, tamén como a UGT, está aquí presente o seu secretario xeral, sindicatos que apostan polo diálogo, polo consenso, pola procura de acordos, pero sempre defendendo os dereitos dos traballadores. Isto para min é importantísimo. Tamén os empresarios nesa procura teñen que defender os dereitos das empresas, dos empresarios. Non me sinto tan cómodo cando hai sindicatos que din que o primeiro é sempre o conflito e a folga e logo si cabe despois o acordo. Aquí en Galicia, claramente, a CIGA, non? Vos quería trasladar hoxe aquí, aproveito este acto para decirvos que en breve vamos ter publicado no DOGA o decreto que institucionaliza precisamente o diálogo social en Galicia con diferentes mesas que agardo que se poñan inmediatamente a traballar. Temos moitas cousas das que falar nesa vía, como digo, de falando entre empresarios e representantes de empresarios e de traballadores, sempre en defensa das vosas ideas e das vosas posicións, poder chegar a esos acordos e esos consensos. Eu remato xa, hoxe é o día de reconocer 3 traxectorias persoais e vitais, creo que moi trascendentes neste acto, pero tamén de renovar, creo que é bo que o compartamos, ese compromiso colectivo que estou seguro temos todos por un mercado laboral galego máis inclusivo, máis dinámico e que procure un emprego de calidade. Moitas grazas. A mí estas cousas do protocolo dánseme fatal. Conselleiro, teño que pedirche disculpas porque che tocaba despois da saúda do presidente da Fundación Desde Marzo, Xesús Castro. Creo que non pasa nada, estamos na casa, pero sí que me pasei. Bueno, bos días a todos, amigos, amigas, compañeiros e compañeiras. Falar de terceiro, inda que tiña que falar de segundo, e así me pisaban menos o discurso, pois complica cada vez máis. Este ano cumple a Fundación de Marzo e, polo tanto, os premios de Marzo 35 anos. Nacen no 92, salíndome un pouco do discurso que tiña preparado, falaba antes con Demetrio na porta que no 92 os premios de Marzo son millennials, nacen en esa época en que non hai redes sociais. En cambio, hoxe, sabedes, estamos por streaming en directo e pasáchedes toda a mañán sacando fotos uns a outros. Van cambiando os tempos. 35 anos pode parecer só unha cifra, pero en realidade é algo moito máis importante. Son 35 anos loitando contra o esquecemento. Durante todo este tempo, estes premios fixeron algo que parece sinxelo, pero que, en realidade, é tremendo e difícil: manter a memoria. Manter viva unha idea moi simple e poderosa, que hai cousas que unha sociedade non se pode permitir esquecer. Porque esquecer nunca é inocente. Cando unha sociedade esquece como conquistou os seus dereitos, comeza tamén a esquecer que ten que facer para defendelos. Por iso, estes premios, para lembrar, teñen unha gran forza e unha gran importancia, porque temos que lembrar o de marzo do 1972, lembrar que os dereitos que hoxe temos non aparecen sós, que houve persoas que loitaron por eles, corriron o risco, sufriron padecementos. E tamén para recoñecer que hoxe siga habendo persoas que deciden non mirar cara a outro lado. Persoas que manteñen o seu compromiso cando é moito máis doado, abandonado. Persoas que utilizan a súa responsabilidade para proteger aos demais. Persoas que deciden decir a verdade cando calar sería moito máis cómodo. James Baldwin escribiu: non todo o que se afronta pode cambiarse, pero nada pode cambiarse se non se afronta. E iso é exactamente o que recoñecemos hoxe. Non o triunfo, senón a valentía. Non o resultado final, senón a decisión de dar un paso cara adiante. Xosé, como xa se ten dicho, afrontou durante décadas a precariedade laboral. Paz, enfróntase cada día á violencia machista, sabendo que moitas sentencias non abandonarán, non serán suficientes para facela desaparecer. Samuel enfrontouse ao poder dunha gran armadora tendo unha sola cosa a seu favor: a verdade. Ningún deles tiña garantía de éxito,
pero ainda así decidiron enfrontarse. E iso xa é mismo un acto de dignidade. Pero estes premios non son solamente un recoñecimento individual, son tamén un acto de memoria colectiva. Memoria de Amador e de Daniel, asesinados hai xa máis de medio século. Memoria dos 21 mariñeiros do Vila de Pitanxo. Memoria de tantas persoas que loitaron antes que nós e cuxos nomes, co paso do tempo, foron desaparecendo. Pero sen as cales este país non sería ok. Porque a memoria non é nostalgia. A memoria é o mapa que nos explica como chegamos ata aquí. Por iso, estes premios non celebran trayectorias perfectas, celebran as gretas no sistema. Eses momentos en que alguén di ata aquí e decide manterse firme, porque nestes momentos hai sindicalistas defendendo dereitos, hai suizas dictando sentencias xustas, hai traballadores denunciando abusos. Todos eles, de algunha maneira, tamén están sendo recoñecidos hoxe. O que facedes importa, alguén o ve, alguén o valora, non estades sós, porque sempre chega un momento en cada sociedade ou para cada persoa que temos que tomar unha decisión, dobrar ou manterse firme. E mentres haxa persoas que decidan manterse firmas, mentres haxa persoas que escollen a dignidade por riba da comodidade, o espírito do 10 de marzo seguirá vivo. Moitas grazas. Por último, nesta ronda de intervencións de saúda, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, por favor. Bo día, autoridades, secretarios xerais de Comisións Obreiras, secretaria xeral, amigos e amigas, compañeros e compañeiras. A verdade é que é unha honra poder hoxe estar aquí e compartir este tempo nunha xornada tan especial. Unha xornada que, ademais, facelo diante persoas que levan tantas décadas defendendo os dereitos dos traballadores e das traballadoras, recoñecevos que é tamén unha auténtica responsabilidade. Porque a historia de Galicia non se pode entender nunca sen a forza, sen a dignidade e sen o compromiso do sindicalismo. Como sabedes, seino de primeira man. Durante moitos anos, cando os dereitos non estaban recoñecidos nin garantidos, cando o traballo digno parecía casi un privilexio, foron as organizacións sindicais, como Comisións Obreiras, as que levantaron a voz. Nos asteleiros, nas fábricas, nas minas, no campo e nos servicios. Ese espírito sigue moi vivo a día de hoxe. E é máis. Hoxe é moito máis necesario e moito máis preciso que nunca. Moi, ao noso pesar, vivimos tempos complexos. A pandemia, as tensións económicas, a situación xeopolítica, os conflitos internacionais, lembranos algo moi importante, que cando existen dificultades, que a máis sufre é, sen dúbida, a clase traballadora. Por iso, o Goberno de España tomou unha decisión dende o primeiro momento, incluso da pandemia. Non repetir erros do pasado, non aplicar recortes, non abandonar a xente. A receita xustamente oposta á que se aplicou noutros momentos e era protexer xustamente a maioría social. Así naceu o escudo social, un conxunto de medidas pensadas para que ninguén se quedase atrás. Medidas que protexeron o emprego estable, medidas que protexeron as empresas, medidas que protexeron as familias nese momento de absoluta e enorme incerteza. Medidas que amosaron que pode existir outra forma de gobernar. Os ERTES non o duvidemos, salvaron millóns de empregos e de empresas, evitaron despedimentos masivos. O ingreso mínimo vital estableceu unha rede de seguridade para as familias máis vulnerables. As moratorias hipotecarias ou a suspensión dos desafiauzamentos ofreceron tranquilidades àquelas familias que vían caer os seus ingresos. Foron decisións valentes, decisións que puxeron donde corresponde ás persoas no centro das políticas. Moitas foron posibles tamén gracias ao diálogo social, gracias á responsabilidade das organizacións sindicais que entenderon que o país precisaba acordos. Ese
é o camiño que hoxe precisamos, que seguimos precisando. Porque a pandemia pasou, sí, pero os desafíos siguen aí. Sabemos que queda moito por facer, moito, e quero dicilo con claridade hoxe diante vós. Se aparecen novas dificultades, o Goberno de España volverá a actuar. Poñeremos en riba da mesa todas as medidas precisas para non deixar a ninguén atrás, porque esa é a nosa prioridade, protexer a clase traballadora e garantir que quen vive do seu esforzo diario poida mirar con seguridade e esperanza o futuro. Esa é fundamentalmente a razón dun goberno progresista como este. En ese camiño sabemos que non estamos solos. Sabemos que contamos cos delegados e as delegadas sindicais que cada día defendedes nas vosas empresas, nos vosos centros de traballo e construídes acordos, acordos para todos. Como sabe a nosa querida secretaria xeral Amelia, Galicia coñece ben o valor do sindicalismo. Dende Ferrolterra a Vigo, dende a industria, a gandeiría, sempre houbo sindicalistas que defenderon salarios xustos, igualdade e condicións de traballo dignas. Ese compromiso tamén é clave para afrontar o noso futuro máis inmediato. A transición ecolóxica, a transformación digital ou a digitalización son cambios fondos que deben facerse sempre dende a xusticia social. Ao mesmo tempo, vivimos nun contexto global cheo de incertezas. Hai conflictos, tensións que preocupan a cidadanía e estaremos á altura novamente apostando polo diálogo social e pola aplicación ni máis ni menos que do dereito internacional. Queremos transmitir, por tanto, unha mensaxe de tranquilidade. España é un país forte, con unha economía que está a medrar, pero, sobre todo, con unha sociedade solidaria. Temos instrumentos, temos experiencia, pero, sobre todo, temos unha cidadanía que sabe, soubo e saberá estar á altura para afrontar calquer desafío que se nos poña por diante. Para que non deixe de ser así, é moi importante seguir caminando xuntos, seguindo o exemplo das persoas hoxe aquí homenaxeadas. Tres referentes da loita contra a opresión, comenzando por Lamela, Xosé Lamela, unha vida dedicada aos traballadores que ademais coñecemos e compartimos no seu momento no Barbanza, naqueles anos 90 de auténtica reconversión das conserveiras. Moitísimas gracias polo traballo, Lamela, porque a verdade é que todo aquilo foi salindo moito mellor gracias a esa cooperación tan importante. Seguindo por Paz Filgueira, amiga e ademais admirable, unha voz na vanguarda do feminismo, ademais premio Meninas da Delegación do Goberno, muller comprometida ca xustiza social, con mayúsculas, comprometida co feminismo e tamén hai que dicilo, comprometida ca terra e ca lingua. Moitísimas gracias, Paz, creo que é máis que merecido. E rematando, e non por iso no último lugar, porque podría ser o primeiro, por Samuel, un auténtico loitador incansable, pero sobre todo un orgullo polo seu coraxe cívico, un exemplo de solidaridade de clase, unha persoa que soubo estar ao lado dos seus justamente para facer salir a verdade frente a todo tipo de problemas que se lle puxeron por diante. En fin, como o voso exemplo, este goberno seguirá para que Galicia teña máis emprego digno, máis igualdade e, sobre todo, máis oportunidades para todos e para todas. Pero, sobre todo, para que ningún traballador, ninguna traballadora se quede atrás. E para que o futuro se construa, como sempre se fixo, dentro do movimento sindical, con solidaridade, con esperanzas e, sobre todo, conxuntamente, contando con todos e con todas. Parabéns aos galardonados, parabéns á Fundación por este novo ou este 35 aniversario que están celebrando e parabéns ás organizacións sindicais porque, como dicimos, sodes absolutamente imprescindibles para garantir ese equilibrio que é tan fundamental. Por lo tanto, moitas grazas a todos e ao vosso lado, seguimos todos xuntos. Bueno, quería propoñervos neste punto unha viaxe, un percorrido
ás veces extraño porque estamos moi afeitos a facelo, creo eu, dunha maneira. Quería propoñervos a viaxe de darlle a volta á realidade, de darlle a volta aos protagonismos, de devolverlle o protagonismo a xente que non o ten, a suxeitos normalmente pasivos. E temos así a 3 persoas que eu coido que son perfectas para axudarnos a facer esta viaxe que vos propoño. A viaxe de demostrar e de vivir plenamente unha conciencia de que é posible que non lembremos os empresarios de éxito. Teño que deixar de fumar. Que non lembremos os empresarios, dicía, senón tamén as mans que teñen contribuído e contribúen necesariamente a crealo, a crear ese éxito. Hai moitos titulares, moita xente famosa coñecida por levantar grandes proxectos, pero non é tan coñecida e non é tan reivindicado o traballo das persoas que o consiguen. Calquera persoa vinculada ao mundo do mar industria, por exemplo, saberá quen é, ou quen é Santiago Freire, Manuel Freire, pero non traballadoras como Raquel, Mónica, Vero, Mercedes, despedidas sen indemnización mediante un ERE extintivo, mentres o directivo poñía enriba da mesa a chave do Porsche, dicindo que estos son 4 duras e lo paga el Fogasa. E o mesmo pasa con Solin, outro exemplo máis, unha empresa do naval que están en rebeldía procesal, os directivos, Luis Mingo Reiz, probablemente vos sone o nombre, está en rebeldía procesal, dicía, polo despedimento, apuntei os nombres de Benito, Alberto, Constante, Hermindo, Diego ou Gustavo. Ou que xa que está aquí meu pai, despedidos polas movilizacións do sector do metal en Vigo, donos das mesmas mans das persoas que fan os barcos que tanto se gaban por todo o mundo. Os cimentos da economía, eu o penso así, son area blanda, sen as mans de quen os amasa e sen o traballo sindical. Eu creo que compre darlles voz, darlle a volta ese protagonismo. Creo que cando as cousas van ben é moi fácil sacar titulares, pero cando as cousas van mal sempre se recorre ao mesmo sitio, sempre se recorre ao traballo sindical. Creo que é necesario reivindicar este traballo voso tamén desde o punto de vista dos medios de comunicación. Como dixou o escrito Lorca, debajo de las divisiones hai unha gota de sangre de marinero. Eu creo que iso temos que telo sempre en conta. As empresas son exitosas ou non o son. Detrás dun ERE tamén hai persoas, igual que detrás dun éxito hai unha persoa que sale nos grandes titulares. Non é xusto. Xosé Lamela naceu en Cartelle no ano 1952, antes donte, Xosé, non te levantes aínda. En setembro de 1970 emigrou a Alemanha, onde se afiliou ao Partido Comunista de España e participou nas movilizacións contra as condenas á morte do proceso de Burgos. Nese contexto, as xuventudes do PC prenderon lume ao Consulado de España en Frankfurt, unha acción non aprobada pola dirección e atribuída raramente aos anarquistas. Xosé confesou que foran eles, dixo el. Xosé traballou en Barcelona, ali pasou polo calabozo por ser opositor ao réxime, e sería despedido en Santiago da compañía Resisa por promover unha folga contra o despedimento libre en tempos de Arias Navarro. Organizou comisións obreiras en Santiago e asumiría en 1980 a dirección do sindicato na comarca do Barbanza. Case nada, non te aburriches nada, Lamela, na tua vida sindical. Antes da entrega do recoñecemento, imos ver un pequeno vídeo de Xosé Lamela. Únete al grito de los cansados, la vida fue un ensayo hasta ahora. Sal a la calle, salta las horas, y en la tarde tu luz y aurora, el miedo cambie de bando, que el precariado se haga visible, que no se olviden de tu alegría. La tristeza si es compartida se vuelve rabia que cambia vidas. Escucha la llamada, únete al grito de los cansados, la vida fue un ensayo hasta ahora. Sal a la calle, salta las horas, brilla la tarde tu luz y aurora, el miedo cambie de bando,
Agora sí, Xosé, por favor, ven comigo, entrega o premio a Xosé Lamela desde marzo 2026. Espera que xa non sei onde puxen. Aquí está. Teño contigo hoxe, o presidente da Fundación desde marzo, Xesús Castro. José, móvete para ali, para que te miren ben. Para aquí, para o medio. Bos días a todas, a todos, compañeiros, compañeiras, amigos. Estou un pouco nervioso ás veces. Bueno, quero empezar agradecendo aos compañeiros, as compañeiras que me propuxeron para este premio. Para min é moi importante porque simboliza o mellor da loita dos traballadores e das traballadoras, esa xente boa que loita por a xusticia social. Quero agradecer á Executiva do Sindicato Nacional, á Fundación de Marzo, que decidiran incluirme este premio que, en boa medida, considero non merecer. Creo que é algo injusto a personalización dos méritos. Considero que a conquista da democracia foi resultado da loita colectiva de traballadoras, traballadores, de estudantes, das forzas de cultura. Comisións Obreiras tuvo un papel determinante nesta loita. E digo isto porque todavía hai quen pensa que a democracia veu porque un tal Juan Carlos o decidiu. Eu son unha persoa con sorte. Tive uns pais amorosos, dos cales recibín conceptos fundamentais de humanismo. Non lle fagas a naide o que non queiras que se fagan a ti. Amar os uns aos outros. A quen se ama non se explota. Ben, gracias. A quen se ama non se explota, non se esclaviza, non se maltrata. Teño uns irmáns e irmás que sempre foron referentes meus, onde a sensibilidade polo ser humano estivo sempre moi desenvolvida. Alá, polos anos 66, sallando nas patacas, cantamos unha canción 25 anos de paz, sin xustiza, sin verdad. A ti te enganaron xa. Tiven a sorte de estudiar na Cidade dos Muchachos, onde practicamos democracia. En Alemania, tiven a sorte de coñecer o mellor da xente loitadora antifranquista. En Barcelona, son deudor dun home do PSUC, nunca lle coñecín o nome, que cada semana traíame información da empresa na que traballaba, Fraba e Coas. Ali, na parada de San Andrés, ali me daba información do que pasaba na miña empresa, na que traballaba, do que se movía na loita antifranquista en Barcelona. Tamén en Barcelona vivín en primeira persona o valoroso comportamento do meu irmán Gonzalo, que a pesar das torturas a que foi sometido pola política social, eso de social non era de broma, por a policía política, non foron quen de sacarlle os nomes dos compañeros de loita. Sí, aí estaba tamén xa Comisións Obreiras.
En Santiago atopo un grupo de compañeiros e compañeiras que nos reuníamos na Rúa do Villar, na sede da Gran Enciclopedia Galega. Ali coñecín a Pepe Sabel, do que aprendí moito. En xuño de 1977 fun despedido da empresa Refractario Santiago Resisa. Digo isto de Resisa porque durante un tempo moitos compañeros me nomeaban como Pepe Resisa. Fun despedido por tentar facer unha folga contra o despido libre. Daquela, o goberno Arias Navarro decidira modificar un artigo da antigua Lei de Relacións Laborales que daba a opción de ser readmitido o traballador ou traballadora cando o despido fora declarado improcedente. A opción que entonces optaba o traballador pasou a ser unha opción da empresa. Para min era moi importante porque, sobre todo na pequena empresa, nos sega a erva baixo os pés. Aquel 23 de xuño de 1977, Benedito García, que paz descanse, deu un recital no Colexio La Salle de Santiago. Adicoume unha canción. Este pandeiro que toco, por moito que repenique, non teñas medo que rache, que de agüero de cacique. Gardo moita emoción e cariño do compañeiro Xoane, non me lembro xa o seu nome, que morreu nun accidente provocado na empresa en que traballaba Finsa. Nunca se pode coñecer o autor. Na Pau do Carmiñal tiven o privilexio de coñecer a dúas mulleres, Lourdes Romero Rey, María Santos Teira, dúas grandes loitadoras de conservas Friscos e conservas Pereira. Conservas Pereira xa se vai, foron unhas segundas nais para min. A Berta Fernando Xeira de Escoriz, e lanzame a Manuel Gallardo Núñez, un compañeiro que facía honor ao seu apelido. Un home gallardo, un home íntegro, un home que foi capaz de soportar a presión de todo o aparato judicial, do aparato represor da Guardia Civil, nunha folga moi importante, en donde a desesperada decidira o sindicato facer un peche de mineros alá no fondo da mina. Este compañeiro que manexaba a grúa de subir a baixar os mineiros só obedecía órdenes de comisións obreiras. Dice, non baixa nadie que non me diga comisións obreiras. Eu andaba por ali, me collía, me volvía á boca do pozo e ali estábamos. Pero Gallardo Núñez someteron a non poder dormir, etc. Pero ele aguantou con eso, con gallardía, con integridade. En Esteiro, coñecín a Marilena Santiago, Carlos Canai Viña de Conservas Calvo. En Ribeira, a María Pon Parada, de Ángelo Pesoto. A Manolo González, Juan José Argibay, Juan Ramón Estévez, Ramón María, de Cartocal. Por medio destes compañeiras e compañeiros quero compartir este 1 de marzo de 1926. A eles acompañei e me acompañaron. Sin os centros de afiliadas e afiliados o meu traballo non tería resultados. Tiven os mellores mestres, Amor Deus, Suso Díaz, Xa María Castro, Cosito, os mellores asesores. Por lo tanto, os meus méritos comprenderedes que son bastante poucos. Estou moi agradecido á miña familia da que sempre sentín o seu apoio. Gracias a todos e a todas, moi bons días e vivan as comisións obreiras e viva a loita dos traballadores. Non este? Non son todos igual. Vedes a viaxe do que vos falaba, de dar voz ás persoas, de ter no centro as persoas, e creo que la Mela exemplifica perfectamente esta viaxe que acabamos
a que vos invitaba ao principio que acabamos de dar con el. E outra persoa que tamén nos leva de viaxe a esa transformación do discurso é Paz Filgueira. De maneira clarísima, eu creo que Paz é un exemplo de poñer as cousas, o foco realmente onde merece. Porque o seu traballo se caracterizou sempre pola protección integral das vítimas, coa celeridade procesual e vigilancia permanente do cumprimento das medidas de protección, priorizando a seguridade das mulleres agredidas e dos seus fillos e fillas. Esta viaxe que eu pedía creo que é máis necesaria que nunca. Queremos o protagonismo efectivo, que o foco estea sobre as necesidades destas mulleres, como ten demostrado ao longo da túa trayectoria, Paz, é factible facelo. E que deixemos de contar dunha vez de enumerar nomes como María Belén, Pilar, Sarina, María Isabel, María del Carmen, Victoria, Ana María, María José, isto é horrible, Petronila ou Tatiana, asasinadas no que vai de ano polo terrorismo machista. Ou de nenos como Noemí e Yaret. De paso, por favor, rachando con este negacionismo machista que nos afoga a día de hoxe. Tamén desas institucións. Comisións Obreiras de Galicia quere destacar de Paz a súa contribución a tareas de formación tamén e de especialización co labor formativo de forzas e corpos de seguridade. E, por certo, a súa impagable defensa do uso do galego na Administración de Xustiza como acto de normalidade institucional. Como antes, imos ver un pequeno vídeo de Paz Filgueira. Paz, por favor, ver comigo e entrega o premio de marzo a Paz Filgueira, secretaria da Muller, Políticas de Igualdade e LGTBIQ+, do Sindicato Nacional de Comisións Obreiras de Galicia, María José García. Para o medio, Paz, por favor. Bueno, bons días. Espero que se me escoite. Antes de nada, agradecer esta exposición. Me gustan as fotografías porque puxeron algunha de cando era xoven, o cal tamén é algo positivo, non? E esta de pensadora, absolutamente auténtica. Mire, non podo máis que agradecer o premio, evidentemente. A Mera me chamou para a miña sorpresa, porque, home, evidentemente, eu tamén fixen a rama laboral, estuve en 4 anos. Bueno, eu levo 26 anos na carreira judicial, imagínense, empecé xoven, por suposto. E, sí, aprobei rápido. E vixen moita trayectoria, empezas nun xulgado de base e pasei tamén a rama laboral na que estuve en 4 anos. Por iso que Pedro, que está aquí comigo, verdad, Pedro? Pode coñecer para ben e para mal a trayectoria no laboral. A trayectoria no laboral foi un pistoletazo de salida moi importante, porque evidentemente
non é que vai a decir nada novo nun ámbito sindical. As fendas que sufrimos as mulleres nos ámbitos laborais só parcialmente recoñecidas nos textos normativos son elevadísimamente inmensas. Incluso na clase funcionarial, que se debía presumir que a institución, a administración pública podía respetalas, encontrabas flagrantes ataques discriminatorios ás mulleres. Todos sabemos que ese pistoletazo, pasando pola miña trayectoria, quizás a máis coñecida, que da loita contra a violencia dentro dos xulgados de violencia exclusivos do que estuve ao frente moitos anos e continuo neste momento, con unha trayectoria moi intensa, pero afortunadamente agradecida e recoñecida en moitas ocasións. Quero sinalar que no mundo laboral, e estando próximo a este DCM, o 8M, que mañán, reivindicar exactamente a labor indiscutible dos sindicatos, non só deles, pero especialmente dos sindicatos, como un asente de cambio social, indiscutible. E temos que chamar a atención de que o mundo laboral para a muller está fragmentado, incluso na función de funcionarios da administración pública, pero fora dai, evidentemente, o que visualizamos non é o que reflita as estadísticas, non é precisamente suficientemente alentador. Siguen ser contratos precarios, siguen sendo a tempo parcial, siguen sendo as raíñas da excedencia voluntaria de po cuidado de fillos, que se chama excedencia voluntaria, excedencia po cuidado de fillos, po cuidado de maiores. Somos as que resentamos as listas máis penalizadas e, por suposto, menos recoñecidas. Por iso, desde aquí, e se sirve para algo, que os sindicatos realizan un esforzo tributario de ser ese asente de cambio social tan importante e tan necesario para nós. Neste momento histórico, refletir as normas a nivel internacional e nacional, evidentemente, para que podamos facer unha transformación efectiva de recoñecemento tanto retributivo, con menos penalizacións e menos fenda de xénero, tamén nas prestacións de incapacidade de xubilación e todas as paralelas ás mesmas, que podamos situarnos con menos fendas, que, por favor, a labor reproductiva sea recoñecida. Non sei como, se nunha prestación social, na xubilación, nas incapacidades, pero hai algo que non se nos está remunerando. A man de obra non é gratis, señores. A man de obra sal de algún lado. Fíxense, sexa un cambio social, concreticen a situación, somos productivas e somos reproductivas. Temos máis valor no sistema. Penso que alguén nos recoñeza, non? E ora, para acabar, se non me van a decir que me teño que cortar e tal, e como... Para acabar, mire, o DCM sabemos que estes premios reivindican un pistoletazo que sucedeu, bueno, todos sabemos, desde marzo do ano 1972 en Ferrol, como unha das revoltas populares, unha das iniciáticas de toda España na época franquista, na última etapa do franquismo, e que o franquismo nos acompañou e nos acompaña moitos anos. E ese pistoletazo de saída de Ferrol, que, bueno, todos coñecemos, Bazán, o que é actual Navantia, que fixo esa rebelión popular, quero reivindicar que o 10 de marzo, que se determinou como día da clase traballadora galega, non debemos esquecer a clase traballadora femenina galega das mulleres, que tamén existía. A tabacalera, a famosa rebelión das tabacaleras, foi, que se recordo, o decembro do ano 1857, e foi de mulleres. Moito reivindicamos aos 72, foi de mulleres. ...4.000 mulleres se atrincheraron en 1857 na tabacalera de Coruña, que eran denominadas traballos a domicilio. Por qué? Porque os seus horarios eran inexistentes, as condicións totalmente inhumanas, por suposto a cotización era algo que non existía nem se conceptuaba,
Cada vez as reivindicacións de Europa polo tabaco eran superiores, viñan das colonias españolas e pasaban por Coruña, nada máis e menos que 4.000 mulleres que deron un pistoletazo para toda España. Foi moito antes do ano 1972. De acordo? É dicir, unha reivindicación tabacareras, conserveras, industria textil, todos os sectores feminizados que parece que nos esquecemos, parece que as rebelións só son dos homes. Non. E ademais, e sin esquecer, que esta rebelión, esta revolta popular que iniciou o 10 de marzo do ano 72, pasou directamente, de forma consecutiva, a Vigo, donde foi no ano 72, posteriormente, no mesmo mes, outro pistoletazo inmenso no que as mulleres que non formaban parte do sistema productivo porque tiñan outras labores, sin o acomodo desas señoras, desas esposas, desas nais, desas fillas, non sería posible a folga do ano 72, porque elas organizaban os piquetes, levaban un sustento á casa durante facían a folga, negociaban cas autoridades a posta de libertad dos presos, toda esa labor de atención, de cuidado, de integración e de apoio á revolta, evidentemente, foi esquecida e non debería ser esquecida, porque formaba parte da rebelión e sostuvo a rebelión durante moitos anos. E aparte de decir, reivindicar a labor como axente social, non podo máis que reiteralo, non se esquezan de que as mulleres existimos e, que os contratos deben ser acomodados á situación real, que os contratos dos SAF tan feminizados tamén teñan que facer unha revisión estricta, un seguimento moi estricto, porque o centro laboral é un centro itinerante, onde os riscos laborais non se poden controlar. E, por último, decir que, o señor Lamela o coñecín hai moitos anos, porque estuvo no Barbanza, nun sector moi vinculado, o compañeiro premiado Vila Pitanso tamén, porque eu son dun sector do Barbanza onde o mar non me é alleo, coñezco perfectamente o que sucede, e, por suposto, do mundo das conserveras, que vou dicir, das mariscadoras, de todo, non me vou afianzar. Moitas gracias polo premio e espero que este pequeno discurso intenso de recoñecemento dé o lugar na historia que as mulleres merecemos. Gracias. Eu quero unha fan desas tamén, Paz, para min. Vamos ao terceiro viaxe que vos propoñía con Samuel. Un segundo. Apuntei uns nombres de barcos: Mar de Marín, Argos Georgia, Mar Noso, Azaña, Marbel, que foron buques afundidos. E apuntei nomes de mariñeiros falecidos: Alexandre Enquetia, Alejandro García, Santiago Leyenda, César Acevedo, Benedicto Baraña, Fito González, Manolo Feijó, son uns poucos. E foron mariñeiros que faleceron nestes barcos e non tiveron voz. Ninguén falou por eles, foron naufraxios, a moi grande parte deles mal investigados. E de non ser por Samuel Coffey, hoxe lo teríamos na memoria e sobre a mesa, mesmo no estómago, os nomes, e os vou a repetir co vosso permiso, de William Arévalo, Diego More, Daniel More, Edwin Córdoba, Juan Antonio Cordero, Juan Martín Frías, Fernando González, Raúl González, Pedro Herrera, Francisco de Pazo, Michael Teté, Francisco Navarro, Pelungo Zure, Miguel Ángel Lumbres, Ricardo Arias, Martín Quino, Edmond Okutu, Fernando Santomé, Rogelio Damazo e Jonathan Calderón. Os 21 compañeiros de Samuel no Villa de Pitanxo, fundido, como sabedes, en Terranova o 15 de febreiro de 2022. Nacido en Ghana e pai de 5 fillos, Samuel deulle a volta á historia. Nos demostra que esta viaxe é posible.
E o fixo completamente, exposto á dor constante e inenarrable de dar testemunha da verdade, de dar voz ás vítimas por riba de calquer outra circunstancia. Os premios 10 de marzo queren recoñecer 3 valores de Samuel. Primeiro, a defensa da verdade e a xustiza laboral. Tamén a súa decisión de testificar contra a versión dos seus superiores directos a pesar das posibles consecuencias que representa un acto indispensable para o funcionamento do Estado de Dereito e serve de exemplo para que outros traballadores en situación de abuso ou neglixencia se atrevan a alzar a voz. E terceiro, a promoción das liberdades e dereitos fundamentais. O facilitar a labor da xustiza, a súa conduta contribúe á consolidación dun sistema de garantía, especialmente no ámbito das relacións laborais, reforzando a confianza na capacidade dos individuos para influir positivamente na prevención de futuras traxedias e ir engadir que de dar un exemplo, unha voz no mar, tantas veces silenciada por armadores sin escrúpulos, que son poucos, non son moitos, pero os hai, e compre denuncialo constante e irremediablemente, calla quen calla. Porque igual que a vida de Pitanxo, seguimos contando ano tras ano historias de naufraxios e non queremos contar máis. Eu non quero contar máis. Imos ver un pequeno vídeo de Samuel antes de pedirlle que nos acompañe arriba. I need some help, put my head on fire can't cool. My head on fire can't cool. Slowing down on the marijuana, baby. Spending time training my mental. Softly make I take it to the right place. K-bones, I'm when you miss me denda. You can't testify, no be easy. No be who say, he say, she say. When you hear say I need some healing, I be up how much and I'm screaming, Father, Father. My demons still they after me, oh. Principalities sponsor what I'm in. Make I know the best, make a coolie body, oh. Was me cash a man, ya in me musu, oh. La cash out kinds of me, oh. They know who I'm before, they want anyone to do too. Be more me, be more me. Sumo be me, sumo be me. I need some help, put my head on fire can't cool. My head on fire can't cool. I need some help, put my head on fire can't cool. My head on fire can't cool. Samuel, gracias. Y ya que estáis aquí todos familiares, muchísimo ánimo, muchísima suerte y contar con nosotros para lo que necesitéis. Entrega el premio 10 de marzo Amelia Pérez, secretaria xeral do Sindicato Nacional de Comisións Obreras de Galicia. Antes de todo, buenos días a todos y gracias a todos a los que estáis aquí. De verdad estoy un poco nervioso y triste también, pero acabo de escuchar la historia de ella y José, hablando de la protección de trabajadores, pero yo creo que los marineros estamos apartados de esta protección, porque a veces
en el mal la vida de una persona vale un lepante que una vida de una persona. Porque sabiendo que, o ahora entendemos que fue un error humano, que por culpa de un error humano han muerto 21 personas. Esto está claro, que en el mar, lo que pasa en el mar no es lo que enterramos en la tierra. Cada vez que escucho que dice, gracias a la valentía de Samuel, yo, dentro de mí, algo me dice, no fue valentía. Porque unos días antes de que pasara eso, hablé con uno de compañeros, Raúl, porque me tocó de guardia ese día en el puente y estaba él también. Y me contó de su vida. Y me dijo, Samuel, yo ahora soy oficialmente capitán, porque el papel que estaba esperando al final llegó. Le dije, bueno, qué bien, Raúl. Tenía planes. Hablé también con Edwin, que me decía, Samuel, el trabajo es muy duro, esta es mi última marea. Al llegar a la tierra, no creo que voy a volver. Diego, que me decía, ese trabajo no era para mí, es muy duro. Yo creo que no voy a volver también. Y también, el día antes de este 15 de febrero, que para mí es un infierno, escuché la conversación de uno de los compañeros, Miguel Lumbre, hablando con su mujer. Decía, cariño, nos falta como más o menos un poco más de una semana y vamos a venir a casa. Te quiero mucho. Y le dieron besos por el teléfono. Pero yo estaba a su lado ahí y le dije, hombre, tú no eres el único que tiene mujer, porque la mía era muy tarde para llamar. Entonces, como broma, le dije así, porque su cama está a mi lado. Le dijo, tranquilo, hombre, pero si hubiera sabido que esta persona no lo iba a ver nunca jamás. Perdóname. Y el Costa, el segundo capitán, y ese mismo Raúl, cuando me encontré con ellos en el puente, el Costa estaba ahí mirándome con los ojos abiertos así. Y Raúl, delante de mí, le dije, Raúl, vamos. Y él me dijo, Samuel, espera. Dije, no, es la vida o muerte, vamos. Y él me hizo así, se levantó su mano así y me dejó pasar debajo de sus brazos. Ricardo, en la base, cuando yo me caí donde estaba Agujero, que estaba luchando por mi vida, Ricardo me dio la mano, me ayudó a levantar, ponerse de pie. William Arévalo estaba muriendo, pero cada minuto me decía, Samuel,
ser fuerte. Samuel, ánimo. Samuel, todo va a salir bien. Es una de las voces que me suena en la cabeza casi todos los días. Y unos minutos se fue él también. ¿Cómo voy a callar? ¿Cómo voy a ver todo eso? A los que me dejaron pasar, Raúl, podía bloquearme el camino, porque era un huequito. Si él hubiera bloquearme, a lo mejor yo también un día con el barco, pero me dejó pasar. Si me hicieron todo eso, no voy a callarme. El único que voy a pedir, eso va por el gobierno, que los marineros también necesitamos que no nos dejan tirados, porque lo he visto, lo he vivido. He visto cómo, no voy a mencionar el nombre de capitán, que un capitán te echa bronca, te grita, porque estás dejando un lapante, porque estás dejando un pescado. Muchos no les valen la vida de una persona. Es porque no hay nada que investiga lo que pasa en el mar. Que se hacen más esfuerzo, porque somos personas, tenemos familiares, tenemos hijos, tenemos todo. Y fuimos al mar solamente para poner pan en nuestra mesa. Y al final nos quitan la vida. El premio, aunque me lo entregan a mí, no soy, la verdad no me merezco a mí, sino merecen a mis compañeros. Gracias. Gracias. Por último de todo, a una persona que el mes pasado, o hace más o menos, más de un mes, fue, aunque Pitancio se llevó 21 personas, para mí, hace como un poco más de un mes, ya no es 21, es 22 para mí. Porque un chico, Miguel, en Menduña 2, cuando nos rescataron, enseguida se conectó conmigo. Fue quien me dejaba su teléfono hablar. Fue quien me contaba lo que pasaba aquí. Y le dije, Miguel, yo no sé si voy a llegar a la tierra para contar lo que pasó. Así que te lo voy a contar toda la verdad, lo que pasó. Si me muero, si yo no llego a la tierra a contar, tú cuenta todo lo que acabas de escuchar. Y él me dijo, sí, Samuel, lo voy a hacer. Pero ahora no está. Ahora no está él también. Así que este premio va por Miguel también. Y también, gracias a los que me dieron segunda vida, de Menduña 2.
el premio va para ellos también, porque yo siendo marinero sé lo duro que es, que tienes que virar rápido, trabajar rápido para venir a rescatar a nosotros. Y esa rapidez que hicieron, podrían tener, algunos de ellos podrían tener accidente también, pero gracias a Dios le hicieron bien, porque uno de los compañeros, Williams, murió más o menos 15 minutos antes que llegaron Menduñen 2. Pero con el esfuerzo que hicieron Menduñen 2, llegaron un poquito antes a mí para que yo pueda estar aquí. Así que dedico este premio para Menduñen 2 también. Y por último, gracias a todos. Y no más. Gracias. Non sei moi ben como continuar a partir de agora. Gracias, Samuel. De verdad, de corazón, como galega, como familia de mariñeira, como persoa que respecta, eu creo que é o que vos dicía antes, ¿no? A necesidade de dar a voz a quen a merece e a quen merece denunciar as condicións lamentables, mesmo de esclavitude, en alta mar e de armadores que ás veces salen nesas fotografías tan pomposas con esa liturgia e que preciso sacalos a luz, denunciar, como decía antes, calla quen calla. Voulle pedir que suba agora a secretaria xeral do Sindicato Nacional de Comisións Obreiras de Galicia, Amelia Pérez, para dar por rematada esta xornada. Bueno, bo día a todos e a todas. A verdade é que despois de escoitar a Samuel, a ver como continuamos. Bueno, querida Lara, quero agradecerche que te deixaras liar para presentar esta 35 edición dos nosos premios 10 de marzo. Temos un pequeno agasallo para ti. Non te enfades, despois cho daremos e esperamos que che guste. Saudar a todos os invitados institucionais, conselleiro, delegado do Goberno, querido Manolo Pérez, Antía, Manolo Lago, exsecretario Sarais, Ramón Josito, compañeiros, compañeiras. Mirade, moitísimas gracias por estar un ano máis aquí connosco. Como decía, nesta 35 edición dos nosos premios 10 de marzo, na que celebramos traxectorias individuais, pero tamén, como decía Jesús, a memoria colectiva que forma parte da nosa identidade de clase obreira galega. Porque o 10 de marzo é unha data enraizada na historia desta terra, na historia de Galicia. Lembra a loita, o sacrificio e a dignidade das persoas que defenderon os dereitos laborais e a democracia en tempos escuros. Para nós, para as comisións obreiras, estes premios simbolizan a conexión entre a memoria e o presente, entre quen abriu camiño e quen ose camiña por el e o ensancha. As persoas que premiamos hoxe aquí, este ano, representan esa chama que non se apaga. Son exemplo de entrega, de coherencia, de compromiso firme
cos dereitos, coa igualdade e coa xusticia social. E hoxe aquí celebramos moito máis que nomes propios. Celebramos historias que poderían habitar perfectamente nas páxinas da nosa literatura, porque estes premios enlazan tamén coa nosa tradición literaria, esa tradición que fala de injustiza, pero tamén de resistencia, que fala de dor, mais tamén fala de esperanza. Porque Galicia escribiu nas súas páxinas e o sigue escribindo un mesmo relato, o relato da dignidade dun pobo que nunca deixa de loitar. Como fixo o querido compañeiro Lamela, o querido Xosé Lamela. El representa esa esencia da loita colectiva, o compromiso incansable e inquebrantable, como decía Joaquín, coa clase traballadora e a defensa dos dereitos laborais. E mirade, vos o seu liderado, este sindicato fortaleceuse sobre todo na bisbarra da Barbanza, e a súa figura foi clave para o desenvolvemento desta organización, para que medrara esta organización, e a súa figura foi clave na defensa de dereitos laborais en sectores estratégicos, como el xa apuntaba, como o da conserva ou o da pesca. Un sindicalista de raza, de zapato, como dicen os veteranos desta casa. Lamela, como os protagonistas dos Fillos do Lume, lembra que a memoria histórica e a conciencia colectiva son ferramentas imprescindibles para transformar a realidade, ou como nas Morga, que sabe que detrás de cada conflicto hai vidas reais que merecen ser defendidas. Lamela é así, un verdadeiro protagonista da nosa terra de Galicia, un símbolo de perseveranza, de coraxe e de compromiso coa xente do común. Un líder, como os grandes persoaxes da nosa literatura, que deixa unha pegada que inspira e que nos guía ás futuras xeracións, Lamela. Paz. A verdade é que creo que ninguén podería ter feito un mellor discurso feminista como acabas de ter feito ti aquí. Ás portas do 8M, nos fixemos unha asamblea de sectores feminizados e precarizados esta semana. E inda que estamos no século XXI, por desgracia, inda queda moito camiño por percorrer. Paz representa a forza da xusticia ética e da valentía diaria, porque facerse suíza non é simplemente escoller unha profesión, é optar por unha responsabilidade, unha grande responsabilidade, é decidir que dedicarás a túa vida a protexer a quen máis o necesita, a darlle voz aos silencios e a facer que a xustiza sea algo máis que palabras nun texto normativo. En resumo, significa, sobre todo, non dar nunca as costas a xente que procura esa xustiza, porque sabe que a lei non pode ser un luxo, sino que ten que ser un escudo. E así Paz non só aplica a lei, sino que crea esperanza, non só pronuncia sentencias, se dicta sentencias, sino que sostén a memoria de quen sufriu, non só xulga, ensina que a valentía tamén se aplica, tamén se manifesta sentada no banco dun tribunal, defendendo os dereitos dos máis vulnerables,
e estou convencida de que facerse suíza para ela foi unha forma de transformar o mundo. Como Alba en Infamia, que rompe os silencios impostos e ergue a súa voz polos máis vulnerables, ou como as mulleres dos fíos do lume, que actúa con firmeza frente á opresión, ou como as protagonistas do Clube da Calceta, tece redes de apoio que protexen e sosteñen, lembrándonos que a loita pola xusticia e pola igualdade nunca é individual, sempre é colectiva. Hai unha imaxe no vídeo de Samuel que eu diría que foi unha das xuntanzas máis duras e desgarradoras que tuven na miña vida. Unha xuntanza na que por primeira vez escoitamos de primeira mar os familiares do Vila de Pitanso. E eu creo que a partir de aí, para esta CEN, naciu un vínculo con estas familias que van a perdurar ao longo do tempo. Samuel non é só un mariñeiro que logrou sobrevivir. Samuel é un home que atravesou a noite máis escura do mar e regresou coa memoria dos que quedaron nel. Samuel é de algún xeito, como Santiago, o protagonista do Vello e Mar, un home pequeno en comparación coa inmensidade do océano, pero xigante na súa dignidade. O mar, compañeiros e compañeiras, pode dobrar o corpo, pero non dobra a vontade. E niso, Samuel tamén nos lembra a Ismael, o narrador de Moby Dick. Samuel queda para contar a historia, queda para contar coa gran responsabilidade que iso, unha responsabilidade inmensa, porque dar testemunho é un acto de amor e de xustiza, e negarse a que o silencio cubra os nomes é impedir que a traxedia se perda na néboa. Samuel non é un personaxe de ficción. A súa dor non foi a ideación dun autor. Foi vivida, foi sentida no frío, na oscuridade e no medo. E aínda así ergueuse, falou, reclamou a verdade, reclamou respeto para os seus compañeiros. Por iso hoxe, o nomealo, o entregarllo este premio, non evocamos única e exclusivamente un supervivinte, evocamos a memoria viva dos que xa non poden falar, evocamos a dignidade do traballo no mar, evocamos a esperanza de que a verdade, por dura que sexa, sempre merece ser escoitada. Rematando, compañeros e compañeiras, estes premios non só recoñecen traxectorias humanas, tamén apelan a nosa conciencia, a memoria, a solidaridade, o compromiso, que non poden quedar só en palabras. Hai que transformalas en acción, como a literatura que nos ensina a sentir e a reflexionar. Samuel, Paz e Lamela convértense en protagonistas dunha historia viva de coraxe, de xustiza e de esperanza. Os abrazamos a nosa memoria, honramos a quen loitou antes que a nós e reafirmámonos en quen somos como pobo traballador. Que estes premios sexan unha chamada á responsabilidade compartida, seguir traballando
por empregos dignos, por condicións xustas e por unha sociedade máis igualitaria. Mentres haxa persoas como elas, mentras haxa alguén que erga a voz, seguiremos construindo unha Galicia máis xusta e máis digna. Mirade, ás veces o mar leva vidas, pero outras veces devolve voces. Voces como a de Lamela, como a de Paz e como a de Samuel, que son parte da nosa conciencia colectiva e nos lembran que a dignidade, a memoria e a valentía son as auténticas forzas que moven este mundo. Moitas gracias. Hai unha frase que a min me gusta moito dun filósofo que chamábase Etienne de la Boétie, que decía: nunca lamentamos carecer do que nunca tivemos e por fortuna os sindicatos de clase existen. Así que enhoraboa polo traballo e como espectadora, Amelia, enhoraboa tamén polas eleccións, creo que teñen representado todo o que acabas de dicir, todo ese traballo, toda ese darlle a volta á realidade. E eu, para acabar esta viaxe da que vos falaba ao comezo, quería pedirvos un aplauso contra os traballadores silenciados, polos que defendeu Lamela, polo feminismo revolucionario e a normalidade lingüística en todas as administracións de xustiza, e polos 21 do Villa de Pitanxo e por Miguel do Playa Menduiña 2. Moitísimas gracias, foi un placer, e moitísima sorte no proceso xudicial. Dime polo pinganillo, que non teño pinganillo, que suban os 3 premiados para facervos unha foto. Por favor, Lamela, Paz, Samuel, estuvais aquí? Sí.